Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 32. Outra regra faciliña. Se aparece un Z polo medio, a vogal O tende a pecharse, aínda que hai algunhas excepcións. Alborozo, bozo, carozo, esbozo, gozo, mozo, pescozo, pozo. Só dá a nota calabozo. E si, hai mozas, pozas e rozas. Pero carrozas, chozas e payozas. E broza tamén. E hai comidas doces e agridoces. Igual que o número 12, é o 11, é o 13, é o 14. O 10 non, que é con E aberto. Unha bisagra é un gonzo. É un bonzo un sacerdote budista. É unha vergonza que me deas unha onza de bronce. Xa ves, todo con apechado. Almorzo, corzo, escorzo, esforzo, reforzo, forza. Pero imos comer zarza sen aceite de colza. Unha cousa máis, todas as palabras terminadas en oz son con o aberto sempre. Albornoz, arroz, foz, noz, portavoz, precoz, veloz, voz e tamén os seus plurais, claro. Noces, voces, arroces, dígocho eu.